Este mércores é marcado por dúas protestas en Vilagarcía de Arousa. Por unha banda, os pensionistas volveron reclamar pagas dignas, convocadas polos sindicatos Comisións Obreiras e UGT. Os xubilados creen que Rajoy fixo moitas promesas para incrementar as súas pensións, pero que polo de agora non se está cumprindo ningunha. Exixenlle compromisos reais non só para agora, senón tamén para as pensións do futuro. Nos queremos unha garantía das pensións a largo plazo, non para agora, senón que tamén para os chavales que veñen detrás, a xente que está próxima a jubilarse, que teñan unha garantía da pensión como mínimo do 80% da base reguladora do que está ahora percibindo ou do que perciba. O problema é que hai que garantir as pensións do futuro e as pensións do futuro non se están garantindo. Mentres non derroguen a reforma de 2013 non se garantizan as pensións do futuro, o que se está facendo é devaluando. Outro dos actos reivindicativos desta xornada foi convocado pola CIGA contra os recortes nas prestacións por desemprego. Ás portas das oficinas do antigo INEM, a Central Nacionalista denunciou que o Executivo Central quere unificar todas as axudas de carácter asistencial. Segundo consideran, estaríamos ante un novo recorte do Partido Popular. O que pretende o Partido Popular en este momento é unificar todo eso, pero non unifica, lóxicamente, para sacar unha prestación mellor, senón, primeiro, unificou para sacarlle unha competencia que o propio Tribunal Constitucional dixo que era das comunidades autónomas, e, polo tanto, as comunidades autónomas eran os que podían xestionar eso, e entón o Partido Popular o que fai en este momento é privar a todas aquelas comunidades autónomas que non son do color do Partido Popular, que podían implementar este tipo de prestacións, que non o faga. Dende o Sindicato Nacionalista entenden que esta é unha razón máis para ir á folga xeral. Segundo indican, hai motivos máis que dabondo para apoiar o paro do vindeiro 19 de xuño. Entendemos que isto é unha das medidas máis que nos leva á convocatoria da folga xeral que temos para o próximo 19 de xuño e entón queremos poñer outra vez á cidadanía que sobran razóns, sobran motivos para a convocatoria desa folga.